pois isto parte dunha feira franca, o día antes, un venres, que nos xuntáramos na Navarra e, bueno, quedáramos a cantar, empezamos a cantar, ali con había máis xente, había amigos nosos, e a partir de aí, pois, bueno, vimos que era o que nos gustaba e preparamos un proxecto e fomos falar coa concellera de festas, ao concello, e a partir de aí, pois, foi cando nos aprobaron o proxecto e foi para adiante todo. O máis importante é que se recupera a música, o canto tradicional, e que a xente participe, e é un mecanismo tamén para poñer en valor a nosa lingua. De Galicia é un pobo que sempre cantou. En Galicia cantouse cando se traballou, cando se traballaba, entonces tamén se cantaba nas tabernas. Fai uns anos empezaron a prohibir que se cantaran nas tabernas e entonces pues deixou de facerse, ¿no? Entonces nós pues queremos volver a recuperar esa práctica. Para nós a muller ten moita relevancia nos cantos de taberna porque neste grupo hai unha representación bastante grande de mulleres, aínda que na súa orixe os cantos de taberna eran exclusivos de homes porque todo o tema do divertimento na muller estaba prohibido ou mal visto, pensamos que as tradicións hai que intentar adaptalas aos nosos tempos. Nós o que queremos é recuperar o que é o auténtico canto de taberna, canto vocal, digamos, ¿no? Aprollado un poquinho por algún instrumentos básicos, digamos que temos unha gaita, que a metemos en algunhas pezas, noutras xa incluso xa na metemos, temos un acordeón que sí que é básico no noso grupo para os cantos de taberna, e despois temos algunha instrumentación moi básica, unhas cunchas, unha pandereta, un pandeiro. O repertorio de Maravallada é magnífico, é fabuloso, e bueno, un pouco aquí o que facemos un pouco tamén afinar ese repertorio e crear novas pezas, non? É dicir, si escollemos novos temas que normalmente se fai dunha maneira democrática, pois ver un pouco como arranxalos, como que estes temas teñen un final, non, na taberna, pero que o que arranxo musical, pois bueno, pois eu doulle un pouco de orientación. Estás facendo algo positivo, non? Estás facendo algo pola cultura deste país. E despois, pois tamén é aquilo de estar a gusto cando cantas, non? Cando ves que tes os teus seguidores aí mes tras mes preguntando e cando vai a empezar e tal, pois eso é unha satisfacción tamén fenomenal. Pareceume unha idea xenial, unha idea moi dinamizadora que trae moitísima xente a Pontevedra, que recupera unha tradición que había de fai moitos anos, porque eso xo recordo cando era pequeniña, a xente que cantaba na taberna, viñan a tomar as chiquitas e cantaban, sentábanse nunha mesa sen coñecerse de nada. Moitos están esperando que cheguen eses días para ir a eses bares a cantar, a recordar esas bellas cancións que antes se cantaban habitualmente. Eu si recordo as tabernas onde os vellos cantaban. Ahora é máis masivo, isto é máis masivo, pero é importante é que se repita máis. En máis locales é casi como unha iniciativa de todo o ano, non datas concretas. É que a xente vai facendo eso. E que se vayan retirando eses cartéis que xa non existen de prohibido cantar. Como que prohibido cantar? Que é iso de prohibido cantar? Co bonito que era, non? Pois ao mellor unha hora e media antes ou así xa está a xente collendo sitio, vamos, de feito. Este ano por primeira vez deixeime un pouco as sillas, sabes? Porque claro, ao principio
A xente viña, ocupábase todo sitio, pois non se cabía, porque os grupos tamén son grupos importantes, sabes? Pero a verdad que vale a pena, eh? Ainda que sea estando de pé, vale a pena verlos. Que tamén, por outro lado, é a mellor forma, porque tamén participas, divirtes, bailas, saltas, eso. Ten unha acollida moi, moi positiva, é un empuxo económico para estes bares antigos que deberían de facer máis a menudo. Estamos moi contentos, con moita xente, xente de todas as idades, hai nenos, mediana idade, xuventude, xente maior, a verdad que chamoume moito a atención. Animounos a gana de xuntarnos e de pasarlo ben, que é moi lonxe. Bueno, pois é unha experiencia que seguro que vai ser moi positiva, e sobre todo facerlle a xente disfrutar por eso, porque últimamente casi é como unha cousa moi rara ver estes cantos, que é unha lástima, digo, insisto, en que se perdan, é unha cousa tan bonita. Pareceme unha labor estupenda, porque é unha recuperación do noso patrimonio, e pareceme unha iniciativa fantástica. Se a coñecía dende o principio, desde os inicios, e pareceme que é moi boa para todo o mundo, porque o que fai é achegarse a xente, é participativa, porque a xente participa e canta co grupo. É dicir, creo que é un recordo para todos de volver a recordar eses tempos. Moitísima xente que repite, porque realmente é unha experiencia, eu creo que é moi necesaria nestes momentos, para todo o mundo. Hai que darle un poquinho de alegría ao corpo e disfrutar. To know, no, I am blue, no, I am blue, no, I am blue. O tema do premio e o diploma, pois é un incentivo para a xente que participa nos cantos de taberna, ainda que xa están eles moi metidos e participando moi forte, pero queríamos dar un recoñecemento ás persoas que siguen, que están toda a noite con nós. Vamos lá, que vamos. Helena e a Fermín. Empezamos a cantar ás 8:30 da tarde, e claro que nos dieron o premio. Home, nos encantou. Nos encanta ese ambiente que temos nas tabernas de toda a vida. Porque sempre, cando éramos pequenos, sempre nos gustaba a taberna. Non solamente por ir a tomar os viños, sino acompañábamos os nosos avós cando iban á taberna xa, a xogar o dominó. Somos aí un grupo de xente que os venres nos xuntamos aí para probar viños e despois enganchamos aí con cando na taberna e levamos a moitos anos seguidos aí con eles.
reach out for your stockings, you reach out for your skirt. You try to find your wrapper, can't even find your hat. Agasallamos con un libro do repertorio tabernario para que aprendan as letras e por a seguinte edición pues, veñan con todo aprendido. Pues hai moita xente, sobre todo a que participa sempre, que vai ao primeiro sitio e se está moi cheo xa vai pa outra taberna a coller sitio. E está a hora e media que está a música na primeira, eles xa están pedindo e esperando que o sitio collido para cando chegan os grupos a segunda taberna. Pois mira, son as 8:30, estou collendo sitio para 9, porque despois aquí non hai quen entre, claro. Estou enchese de xente, foi un éxito. Para mí xa te digo, foi un éxito estos dos cantos de cabeza. Eu non canto nin para atrás, pero son seguidor deles, gustame moito a música galega, e vou, sempre que podo, vou ao sitio onde a todo. E eu, desde logo, se puedo, non me pierdo una. Soy de la provincia de Cáceres. Es una forma de poder al menos una vez al mes, para mí me gustaría incluso más, pero bueno, una vez al mes disfrutas de los cantos. A mí que me encanta cantar, pues he aprendido a cantar en gallego, por supuesto, y lo disfruto, de verdad. Que estes días disfruto moito porque estás cociñando coa música de fondo e chega un momento que andas facendo percusión coas potas, cos cacharros, con todo, ¿no? Produce alegría, entonces pues estás dinámico atendendo a xente, sabes? E ti tamén participas aínda que estés traballando, sabes? Vas traballando, pero tamén vas cantando, vas bailando. A verdad que está genial. Temos a práctica de darlle sempre as letras á xente para que cante con nós. De repente apareceu unha xaponesa pedíndonos as letras e ali se puxo a cantar con todos nós e bueno, foi algo que nos sorprendeu moitísimo e que bueno, que non esperábamos que alguén dunha cultura tan diferente á nosa que se implicase tanto. O ano pasado tiñamos aquí unha parexa que estaba de lúa de mel. Eran de Badajoz, enseñámoslos aquí na calle, na rúa, salimos á rúa a bailar a muñeira, como buenamente pudemos. Bueno, dixeron que hasta ese momento era o mellor da súa luna de miel. Resulta que veñen un par de señoras de afora, me preguntan con un acento catalán que non vexas máis, me dice: "Oye, vosotros que sois, unha corao?" Encantoume, que me fixo unha gracia, vamos, quedamos cheos, porque parece ser que o fixamos ben, non? Thank you.